A lebre é un animal moi típico en Galicia. Están case por todos os montes de Galicia, ou preto dos ríos. Hai tempo abondaban moito máis que agora, por culpa da caza que disminuí moito esta especie, aínda que o seu maior problema son os incendios, o furtivismo e as súas enfermedades. Mide entre 40 e 70 centímetros e pesa entre 1,5 kg e 2,6 kg. A lebre europea é un pouco maior en peso, pode chegar a 4 kg.